Martín Codas lanza a súa programación de actividades de enoturismo coincidindo co arranque da campaña alta. A adega volveu a apostar por unha ampla oferta de visitas, catas e experiencias co viño como eixo conductor. Para nós é unha forma divertida, amena e cercana de poder achegar o viño, de que a xente que se chega aquí viva un momento diferente, viva unha experiencia, coñeza o Salnés, coñeza o proxecto e, sobre todo, coñeza todo o que facemos. A programación xa está en marcha, pero terá en Semana Santa un dos seus grandes picos de afluencia. Entre as actividades atopamos visitas e catas, maridaxe comentadas, un conxunto de propostas explican moi vinculadas ao territorio. Que os nosos visitantes podan probar noso viño Martín Codas, senón tamén os viños que facemos de Martín Codas de parcela, de finca, de elaboracións singulares, con lías, con madera, etc. E logo, como non, facer tamén unha vinculación á nosa orixe. Ao final, o que nos marca como produtores de viño e como produtores de viño albariño é que as nosas uvas estén aquí, no Val do Salnés. Entón, esa vinculación e defensa da orixe para nós é moi importante. A isto hai que engadir outro paquete de experiencias singulares, actividades vinculadas ao mar e moi arraigadas ás nosas tradicións, como o marisqueo, o sector conserveiro ou un paseo en barco entre as bateas. Poden ser estas experiencias, desde un paseo en barco pola ría para ver un pouco como é o noso entorno, ata compartir con outras personaxes que forman parte do Val do Salnés, como é unhas mariscadoras, como todo ese entorno participa no carácter da nosa uva e no carácter dos nosos viños. A proposta complétase coas enoviaxes de Codas que volven a partir do 25 de abril, unha iniciativa que vai moito máis alá dos viños de Martín Codas. Non só falar dos viños que facemos nós, sino falar tamén das tendencias e do que realmente está a moverse dentro do mundo do viño e facer percorridos ben por zoas xeográficas que sexan de interés, agora de tendencias, ou por varietais que sexan pois máis descoñecidos para o público en xeral. As enoviaxes deste 2024 materialízanse coa visita de expertos de prestixio que permitirán ao público viaxar polos viños e gastronomía de todo o mundo. Nesta edición percorrerán Chile, Italia ou Madeira.